Obrigado. Obrigado. Rematamos o noso concerto con dous temas máis. Un deles que é un tema, penso que un tema mundial, un tema que se a día de hoxe non existise, alguén o tería que facer. Estou seguro que o tema é coñecido, se chama Libertango. E despois continuaremos ao final de todo cun tema que tamén é gastronómico, como se vos lembrades do principio de Caldo, pois este Xudías rusas, outro tema gastronómico, de propio do grupo tamén. Moitas gracias, obrigado, ata sempre.